sabedes que onte, día 2 de novembro, saliu no Diario Oficial de Galicia, debía dicir por fin as axudas da seca, pero non poido decir por fin porque, bueno, cando lemos un pouco que saiu, pois parecenos que directamente, bueno, isto non unha decepción sería pouco como titular, non? Directamente nesta orden de axudas, pola que en teoría levamos esperando pois meses, nada respecto á parte das xeadas, nada respecto á parte da pedra, bueno, únicamente directamente en relación coa propia seca, pero en relación coa propia seca, basicamente venen a decir que van como financiar bebedeiros, que como din algúns compañeros, bebedeiros sí, pero non hai auga, ou, bueno, de alguma maneira, quen teña unha captación existente, pois pode facer unha pequena obra de mellora. Non todo o mundo, porque excluen, bueno, pois o que xa son un tipo de explotacións que les din que non está acreditado a actividade comercial ou de autoconsumo, pero aínda collendo os posibles beneficiarios, pois como axuda parecenos unha cuestión anecdótica, realmente o posible impacto desta orden de axudas, non?